de empezar en tempo é unha cortesía para todos os presentes aquí, para as persoas que se están a conectar e, sobre todo, tendo presente que vamos a facer a conexión por medio con éxito dentro de un momento. Decirvos que se foi un placer presentar as persoas que nos acompañan pola mañá. Para mí é un placer moi especial presentar a Rafa Crecente e Inés Santén. Eu creo que un valor desta cultura científica que apelaba o profesor Díaz Fierros tamén é o valor da ciencia como cooperación. Entón, me gustaría aproveitar o momento para poner en valor e para coñecer todo o que Rafa leva facendo en cooperación científica durante a súa trayectoria, que non me foi pouco. Decir que a cooperación de verdade non é teoría, sino que é práctica e, ademais, que o seguimento que ten o que ele fai que se ten tamén estudantes que o acompañen neste momento no campus de Lugo, que veñen tamén mar por medio de Ecuador, e tamén xente de México presente nas salas, e que, bueno, agradecer especialmente a presencia dos compañeros de Ecuador e, como non, agradecer o que Rafa e Inés teñen feito moito pola terra e dende a terra. Que cando queirades, por favor. Moitas gracias. Bueno, nobreza obriga e, ademais, se fai con gusto. Quixera agradecer á organización, primeiro, ter escollido o tema, a temática, das sistemas de información xeográfica, as infraestructuras de datos espaciais. Segundo, pensar en que nós podíamos aportar algo neste tema. E, ao mesmo tempo, queixarme, porque eu sempre me teño que queixar por algo. Estamos cos treses que falaba antes Elena no xantar, por ternos posto hasta ahora, que é a hora da siesta. Entón, vamos a intentar combatir este sopor que nos invade a todos despois de xantar, non? Como vedes aí na presentación, aparece, pido excusas por poñerme eu de primeiro, a miña compañeira Inés Santén Ribeira, e o laborate, posto que o que vamos a presentar é o traballo. Estuvemos debatindo moito, de feito, bueno, Inés me acompaña hoxe porque eu non tiña a certeza de que iba a poder estar hoxe aquí. Estuvemos preparando isto, mar por medio, dende Estados Unidos, Inés aquí, e iso é un pouquiño o motivo de que a convencera para que estivera aquí, non é por cuestións de xénero, porque houve poucas mulleres na sesión da mañá, pero penso que queda ben, non? E, bueno, o que vamos a presentar hoxe, estuvemos discutindo moito, chegamos a 140 diapositivas e dixemos, bueno, isto non nos vai a caber en 40 minutos, intentamos condensar e ao final chegamos á conclusión de que Inés querería contar unhas cousas, eu querería contar outras, e a mí se me ocurría, digo, bueno, pois se queda algo que seguro que queda, que é o meollo máis científico, ti me acompañas na mesa e na última parte seguro que hai algunha pregunta onde Inés pode complementar e mellorar moito do que eu diga, non? Dito isto, bueno, empezamos e a miña presentación, ou a nosa presentación, perdón, xira en torno a 3 patas: modelos, Galicia e sistemas de información. E a estructuramos o mellor dun xeito moi simple, se me permitís, comparado coa altura e a calidade científica do que eu tuve a oportunidade de escoitar esta mañá, e o mellor o noso é un pouquiño un vistazo máis xeral, independentemente de que ao final se poida entrar, o mellor se consideradas de interés, en algunha cuestión máis específica. Intentamos contestar a esas 3 preguntas de que, por que e como, no que con definicións moi simples, no por que intentando justificalo, e no como, fundamentalmente, a partir de 3 exemplos que integran modelización, sistemas de información e Galicia. Iso é o inicio da nosa presentación. E saltando xa as definicións de modelos, despois de ter escoitado todo o que escoitamos pola mañá, parece unha definicións bastante obvias, non? Pero xa que estamos na Real Academia Galega de Ciencias, me pareceu de interese, alguén o mencionaba pola mañá, tirar de diccionario da Real Academia, non? A Real Academia fala de cousas, persoas a imitar, eu traigo aí a Mandela, non polos modelos das súas camisas, que tamén é unha das acepcións, non? Senón por persona a imitar, os modelos dos coches, bueno, os modelos das maquetas físicas ou mesmo os modelos climatolóxicos. Todo iso está máis que ben definido xa pola mañá, non? Pero a mí me interesaría quedarme con esa descripción teórica de como funciona ou podría funcionar un sistema ou un proceso. E tiñamos, penso que unha excelente presentación pola mañá ao falar dos modelos de predicción meteorolóxica ou na definición da Real Academia Española nese esquema, xeneralmente de forma matemática, xa que estamos no ámbito no que estamos con unha nutrida representación de cantidade e calidade de matemáticos, non? Que intenta representar unha realidade complexa. Ben?
Por suposto, nos tempos nos que corren, os dicionarios temos que completalos incluso coas definicións máis media de Wikipedia, etc., simplemente por representar ou por suliñar esa representación de fenómenos, sistemas, xeralmente nos modelos matemáticos expresadas a través de formulismos matemáticos, dunha serie de variables, e volvo a insistir nesto dos sistemas complexos por algo que espero que quede xustificado nas diapositivas que vamos a ver a continuación. En calquera caso, chamo a atención sobre esa liña que está abaixo, que mellor non se ve moi ben, que a creación dos modelos é parte esencial de toda a actividade científica. Deixando xa os modelos, me parecía obrigado, e o mellor non por moi conocido, non deixa de ser un recoñecemento o primeiro modelo topográfico, modelo matemático, mas tamén topográfico, e iso é un mapa, topográfico e científico, cabe preguntarse se topográfico non é científico, de Galicia e de España, a primeira representación obtida con métodos científicos e medicións matemáticas. O profesor Fierro sabe ben por que o miro, porque teño un anelo especial por un mapiña que el ten no seu despacho, desa primeira carta xeométrica de Domingo Fontán, que se ve bastante mellor que esta que eu intentei descargar de internet, co cual internet ainda non é resposta para todo. Hoxe, esos modelos obtidos por triangulación están superados polos sistemas de posicionamento global, etc., pero non deixa de ser un certo recoñecemento. E esta mañá Elena decía, bueno, é necesario botar unha ollada cara atrás e aínda que suprimimos as 20 transparencias que falaban da orixe e evolución dos GIS, dos sistemas de información xeográfica, penso que é obrigatorio, estando onde estamos, reconocer ese traballo de Domingo Fontán. Que ao mesmo tempo, se queremos definir Galicia, como definiríamos Galicia? Pois supoño que teremos tantas definicións como persoas hai aquí, e probablemente moitos dos que estamos aquí teríamos moitas definicións de Galicia, pero unha forma, probablemente, de empezar a falar dela podría ser a partir de esos mapas ou desa cartografía. Pero alguén mencionou esta mañá que unha das etapas da modelización é a abstracción. A primeira delas, entón, correspondería con esa representación algo máis actualizada da cartografía a través de os elementos que consideramos diferenciais de Galicia. Que distingue a Galicia do resto do territorio español, por exemplo. E nós pensamos que pode haber tres elementos diferenciais dos que vamos a falar con un poquinho máis de detalle, que son a terra en canto en realidade físico-natural, digamos, o soporte que o distingue do resto do Estado pola súa diversidade, orografía, fisiografía, as terras, en canto que ese soporte físico chegou ao home e empezou a repartilo e a parcelalo en parcelas, en terras, o que nós chamamos terras, e os territorios, que son os constructos sociais a partir de, bueno, eu son o propietario de aquí, o Estado ten que garantir que eu son o propietario e que eu poida exercer os meus dereitos. Estamos falando, repito, volvo ao inicio, de sistemas complexos. O título da xornada era Terra e nos entendíamos que todo eso que pretendíamos, o que lle pretendíamos dar unha ollada, pero ao mesmo tempo modelizando, isto é, identificando que tres elementos poderían caracterizar Galicia. Seguramente hai moitísimos outros máis, pero esos son para nós tres que nos distinguen en certa medida. E nos distinguen por qué? Bueno, e estou intercalando polo medio, non sei se se ve ou non se ve, pero un modelo digital do terreo de un dos concellos, posto que nesta pantalla, en ese tamaño, é imposible ver toda a nosa diversidade a escala pertinente, pero aí vemos unha vacía, unha cuenca hidrográfica, un límite entre a provincia da Coruña e a provincia de Lugo, do concello de Guitiriz, os seus pequeniños entidades de poboación e asentamentos. Bueno, esa é a realidade física, o soporte sobre o que todo o demais se construye. Todo o resto de elementos van dando forma, configurando e construindo esos sistemas. Primeira cuestión, polo tanto, a nosa Terra é tremendamente diversa e complexa, en formas, en relevo, en ocupación. A segunda das características son as terras. E volvo ao tema de a terra en Galicia. Bueno, esa terra nós, como galegos, ao largo de séculos, a fomos transformando, a fomos ocupando, na práctica totalidade, ata construir
12 millóns de parcelas de propiedade. Cada unha desas parcelas que tradicionalmente chamamos, entre comillas, estructuras agrarias, froito da desagrarización, da perda de ocupación nas actividades agrarias, etc. Todo eso mudou e hoxe son os usos diferentes e outras actividades, etc. Pero sigue existindo unha realidade que condiciona todo o demais. A produción de enerxía, aos emplazamentos industriais, o crecemento urbanístico, etc. Esas terras, esas institucións de propiedade siguen existindo. Se cadra, hoxe, aínda nunha situación moito máis complicada e complexa, sistema complexo, do que era fai uns anos. Problemas de abandono, de descoñecemento, etc. Eso que hoxe se chama Land Tenure Systems, que hoxe se chama Land Management, que hoxe se chama Land Administration Systems. E cal é a característica que nos distingue do resto de España e de moitas partes do mundo occidental? Pois que é unha realidade tremendamente fragmentada. Temos 12 millóns de parcelas, unha parcela media de 2.000 metros cuadrados, aínda así considerando os montes veciñais. Toda esa realidade complexa engade dificultades de xestión e de utilización. E é unha realidade fragmentada en canto a tamaño de parcelas, mas tamén en canto a tamaño das explotacións, comunidades económicas que as utilizan, e de parcelas pertencentes a cada explotación. Eso, en termos de competitividade, etc., segundo a teoría económica convencional, nos posiciona en situacións de desventaxa frente a outros sistemas de tenencia. E foi, de sempre, ademais dunha característica, algo co que tradicionalmente se ten combatido con distintas medidas. Isto que vemos aquí non é que sexa un montón de rayas, é que hai 70.000 parcelas en 300 km cuadrados. E ao mesmo tempo que esas parcelas teñen un tamaño de mosaico moi pequeno, cada unha delas ten un uso e unha utilización, unha ocupación por actividades tamén moi fragmentada, que redunda en que efectos económicos, a súa eficacia e productividade sexa, ou este, polo menos, nos modelos convencionais, moi condicionada. E a terceira das características, vamos da terra antes do home, as terras, cando o home e a muller chegan, ocupan, delimitan, exclúen os territorios como constructo social que nos diferencia e que xestiona un entorno alrededor de que? Dos asentamentos de poboación. Asentamentos de poboación que en Galicia, tendo menos do 5% da superficie do Estado, supoñen alrededor do 50% do total de entidades de población de España. Esa é outra característica diferencial, digamos, de Galicia respecto a España. Buscamos, entonces, modelizar Galicia a partir da terra e do relevo, das terras e da fragmentación de propiedade e usos, e dos territorios en canto a asentamentos e reglas de utilización, acordos, institucións de utilización. Vale? Eso é posible modelizalo? Vamos a verlo. Non me resisto a poñer aquí algo, ademais dos tres elementos ou desas tres variables que acabo de mencionar, hai tres procesos que se tivéramos un vídeo poderíamos apreciar en Galicia. A partir dos mapas de cultivos e aproveitamentos do Ministerio desas anos, nos fixemos unha avaliación dos cambios que se están a producir. Se non tiveramos cartografía, sistemas de información xeográfica, etc., pois teríamos unhas tábuas que dirían, bueno, estos son os procesos que se están producindo, pero non teríamos moito máis. Coa realidade, coa posibilidade de representación cartográfica, podemos apreciar que moita xente que dice que hai unha urbanización difusa, un sprawl manifesto en Galicia, é verdad, pero ao mesmo tempo é verdad que hai abandono. Isto é de perda de utilización. E ao mesmo tempo é certo que hai un incremento de superficie productiva agroforestal, léase para a produción agrícola gandeira ou para a forestación. E todos esos tres procesos, e con distinto grado de intensidade, se producen na Galicia Atlántica, na Galicia interior e na Galicia, digamos, máis despoboada. En uns casos, no entorno das cidades, con un incremento mayoritario da urbanización, en outros casos, da urbanización e arborado, fundamentalmente a partir de especies de crecemento rápido, digamos, o interior e as mesetas de Lugo, Terrachá, a meseta coruñesa, zonas do interior de Pontevedra onde houve maioría de actuacións de concentración a partir das explotacións que se manteñen, explotacións agrarias que se manteñen vixentes,
é a zona do abandono que corresponde, se vos acordáis, co condicionante xeográfico do relevo da terra que mostrábamos no inicio. Non? Esos tres fenómenos se están producindo a vez en Galicia. Ben? E iso podémoslo ver gracias a esos modelos cartográficos que aparecen aí representados. Non? Bueno, definín un pouquiño a carreira os modelos, como modelizar Galicia, que xa quixera como facer de Galicia, poder decir como facer de Galicia un modelo. Non quero facer xogos de palabras, non? Pero ahora nos tocaría entrar na parte de sistemas de información xeográfica. Que son os sistemas de información xeográfica? Pois, bueno, sinto repetirme, pero hai un montón de definicións tamén, non? Definicións considerando os sistemas de información xeográfica como unha tecnoloxía, mas tamén como un conxunto de procedimentos, como bases de datos, simplemente, con unha componente espacial, e, alguén o mencionaba, creo que era Jerónimo pola mañá, como sistemas de axuda á decisión, non? Isto é moi dos enxeñeiros, de decir, bueno, son ferramentas para axudarnos a decidir e a xestionar, vale? Pero ainda hai máis definicións, xa que estamos na Real Academia Galega de Ciencias, hai quen considera que os sistemas de información xeográfica poderíamos falar de ciencia da información xeográfica. E un pequeno exemplo pode ser o feito de que o International Journal of Geographic Information Systems mudou de nome dende os seus inicios no ano 87 ao ano 97 a chamarse ahora International Journal of Geographical Information Science. O sea, xa somos ciencia. Poderío. Por quedarnos con unha definición máis convencional, digamos, son sistemas informáticos constituídos por hardware, software, datos e persoal destinados a almacenarse, recuperación, manipulación, eu engadiría aí modelización, por que non? Análise e visualización, todo isto son utilidades dos modelos, non? De datos xeográficamente referenciados. Bueno, decía antes que os sistemas de información xeográfica nacen nos anos 60, houve un impulso cando se crea no ano 69 Esri, que todo o mundo coñecerá, cando este home, Jack Tagermont, sae de Harvard, crea Esri, e a partir de aí implosiona ou explosiona toda a parafernalia dos sistemas de información xeográfica. O software comercial, que despois dá lugar a un crecemento exponencial a software libre, etc. Pero volvendo ao tema de investigación, nos parecía interesante, o mellor non moi riguroso, pero facer unha pequena revisión bibliométrica desas tres palabriñas. Volvo ao tres, porque a pequena homenaxe que lle queremos facer ao ano das matemáticas nos quedamos con número, non nos podemos meter nos complexos modelos desta mañá, pero, bueno, o tres. O tres e decimos, bueno, certos artigos hai dentro do ano 2000 que no título teñen GIS. 9.000 e pico artigos. Galicia, só 1.000. Modelos, 1 millón e pico. E aquí me parece que hai bastante xente dedicada á modelización, está nun campo de alta producción, de productividade. E despois combinacións, GIS máis modelos, 1.400, GIS máis Galicia, só 4. Isto non estaba premeditado. Nos encontramos que dos 4, 2 eran do noso grupo, que nos enche de orgullo e satisfacción, e por que non o vamos a decir, non? Entón, un deles era, curiosamente, en Computers and Electronics in Agriculture, que é un traballo do noso grupo, do Grupo de Arquitectura de Computadores da Universidade de Santiago e do Grupo de Arquitectura de Computadores da Universidade da Coruña, que é unha ferramenta para facer reorganización de propiedades, de parcelas, de propiedade, mudando os límites das parcelas, publicado no 2004, e unha segunda... Non, estou me equivocando. Isto é o proxecto fin de carreira de Inés, que era unha ferramenta para a xestión da indicación xeográfica protegida do cultivo da pataca, que ten unha serie de regulamentos, etc. E o segundo, este que mencionaba, de COPA. Esos dous artigos se refiren a GIS e Galicia. Modelos máis Galicia, 26, e algo que integra os tres serían, tanto no título como no abstract como nos descriptores, 10 artigos, desos 3 son do noso grupo, un deles relativo a autómatas celulares, que intentan simular, como veremos despois, o crecemento ou contracción desos núcleos rurais,
un segundo que se refire a un modelo de localización óptima para o emplazamento de certas actividades, neste caso a talasoterapia na costa galega, e un terceiro que fala dos fluxos de conectividade e de dispersión da especie do lobo en Galicia, non? Por onde, cales son os seus patróns de desplazamento. Vale? Como veis, GIS, modelos, dan para utilización en eidos bastante diferentes. Vale? Entonces, bueno, ¿qué podemos sacar en conclusión de esta transparencia? Pois que existe como actividade e como produción neso que tanto nos valoran das producións da produción científica, non? Mais tamén, que con isto somos o mellor unha amiguinha prácticos, deste estudio desta organización, fixo, creo que para Google, unha estimación de cal é o impacto económico, ao final, traducir a termos de euros ou dólares, non? Cal é o impacto económico dos geoservicios e todo o que leva asociado a captación de imaxes de satélite, a industria de geolocalización, etc. Non? E non se ve moi ben, pero estos son o valor económico da industria dos videoxogos, que todo o mundo pensamos que é importante. Esta proporción é a dos geoservicios e esta é a industria aeroespacial, a aeronáutica, etc. Bueno, segundo isto, entre 150.000 e 270.000 millóns de dólares, que non deixa de ser unha cantidade importante. E dice tamén que, por exemplo, os estudiantes que teñen competencias, skills, habilidades, coñecementos no ámbito dos xeoservicios cobran como media un 3% máis, ou que salvan 100 e pico vidas no Reino Unido, ou que aforran 3,5 billóns de litros de gasóleo, etc. Todos esos beneficios derivados da utilización dos xeoservicios. Mas tamén, Google dice que eso que se 50 é superior, das búsquedas en Google teñen que ver con Google Maps. Eso non deixa de ser indicadores da importancia, o feito de que o 70% da información, eu penso que cada vez máis, está xeorreferenciada, senón non temos máis que arrancar os nosos teléfonos. Isto eran os sistemas de información xeográfica desde que empezaron nos laboratorios de Harvard, etc., se foron extendendo, foron empezando a sair programas comerciais, etc., ata o 2007, en que se aproba algo que tamén se mencionou esta mañá, que era a directiva INSPIRE, que probablemente moita xente conoza, que o que pretende, penso que a palabriña xa o explica, non? As infraestructuras de datos espaciais, non? As infraestructuras non son só as estradas, os camiños de ferro, as redes eléctricas, tamén son as infraestructuras. Vale? E que pretende INSPIRE, dito en castizo, se me permitís? Facer disponible a información xeográfica, como moi ben se comentaba esta mañá, e decir, bueno, todo isto pode xerar valor engadido, a disponibilización que fai Meteosix, que fai Augas, que fai un montón de institucións, en parte por, supoño, convicción e en parte por obriga da directiva INSPIRE, pode xerar unha serie de produtos, servicios, etc., de valor engadido. Bueno, esa directiva INSPIRE pretende poñer ao alcance da poboación información xeorreferenciada e ten, poderíamos decir, unha definición técnica e unha definición, penso que tan ou máis importante, de carácter organizativo, o feito de facernos entendernos entre todos. Esta mañá se comentaba, bueno, a rede de Augas, a rede do Ministerio, o que pretendemos é non volver aos vellos anhelos dos inicios, cando decíamos, bueno, cada administración que chegaba quería acopiar toda a información xeorreferenciada do resto das administracións e construir, se me permitís, el mega GIS. E agora o cambio de paradigma é cada un é responsable de xerar, manter, actualizar e disponibilizar as cousas que son da súa competencia, pero as ten que poñer en algo compatible co resto. E de aí crearemos, a partir de nodos, algo moitísimo máis potente. Esa é a esencia, para min, ao final das infraestructuras de datos espaciais. E esas infraestructuras de datos espaciais, como digo, son, ou creo, penso que constitúe
o novo paradigma dos sistemas de información xeográfica. Aquí aparecen as infraestructuras de datos espaciais a nivel de Nacións Unidas, o nodo da infraestructura de datos espaciais a nivel da Unión Europea, o nodo da infraestructura de datos espaciais do Estado español, da Xunta, e nós poñemos aquí abaixo de todo a nosa pequena contribución, que é a infraestructura de datos espaciais da provincia de Lugo, basicamente unha infraestructura de datos espaciais temática de todas as infraestructuras, equipamentos, de servicios de ámbito, xestión e titularidade municipal da provincia de Lugo. Estuve a punto de poñer, e me parece que poño ao final, un intento de montar unha infraestructura de datos espaciais da universidade. E volverei sobre ele ao final, porque penso que na universidade se xenera moitísima información que posta nun soporte máis aló dos JCRs que tanto se reconocen nas publicacións, rendiría enorme beneficio se a poderamos disponibilizar tanto para a comunidade científica como para a académica como para fora. E neso, dentro do SIT, que é unha plataforma tecnolóxica que montamos no 2003 na Universidade de Santiago, no campus de Lugo, pois estamos intentando que todos os nosos traballos estén implementados en esa infraestructura de datos espaciais e teñan como infraestructura de datos a posibilidade de acceso, de partillar e de compartir esa información co resto. E nos gustaría, supoño que isto é soñar, que o resto da comunidade fixera outro tanto e todos aportáramos esa información a esas infraestructuras de datos. Como digo, isto é un bello anhelo. Bueno, máis ou menos, e o mellor moi rápido, e intentando que naide se nos quede dormido polo camiño, explicamos que son os modelos matemáticos, que é Galicia, que tres características diferenciais pensamos que poderían servir para abstraer, generalizar e captar datos para presentar esos modelos. E agora vamos a presentar tres exemplos de tres traballos ou de tres líneas de investigación que estamos desenvolvendo no Laboratorio do Territorio, que teñen que ver precisamente con esos elementos. Como comprenderéis, non escollemos esos elementos ao azar, senón intentando buscar algún exemplo pois eso, que explicase o como, non? A primeira componente, a terra, o soporte físico, o vamos a intentar explicar a través de LIDAR, que tamén se mencionou esta mañá. O segundo, as terras, entre comillas, en plural, como pequenas parcelas da naiterra, digamos, e os territorios a través de unha plataforma SIS na web que chamamos SISHOT. Vale? LIDAR. Bueno, LIDAR é unha tecnoloxía de amplia difusión e utilización masiva. Cando empezamos con isto hai uns anos, eu recordo que para conseguir os primeiros datos LIDAR tivemos que aproveitar que viña un avión de Reino Unido a volar, facer unha demo para un instituto cartográfico de outra comunidade autónoma, e aproveitamos que pasaba por aquí para contratalo e que nos volara un pequeno cachiño dunhos montes de eucalipto en Trabada, non? E nos costou unha pasta. Vale? Hoxe, os datos de LIDAR están disponibilizados polo PNOA e todo o mundo pode acceder a eles e son datos en bruto, non? Básicamente, un novo tipo de sensor que consigue son datos que teñen multitud de usos e aplicacións, pero LIDAR non son, obviamente, sistemas de información xeográfica. Os sistemas de información xeográfica se alimentan desos datos LIDAR e, ao mesmo tempo, esos sistemas de información xeográfica hoxe son parte das IDES, como antes intentaba explicar, non? O principio de funcionamento é ben simple, ou pode parecer ben simple, porque o que fai é traducir o tempo que tarda un láser escáner aerotransportado nun avión e traduce os tempos en distancias. Vale? E o que fai é obter unha nube de puntos, millóns de puntos con coordenadas X, Y e Z. Vale? Millóns de puntos. Despois haberá distintos tipos de láseres, con máis, menos pulsos por metro cuadrado, distintas características do sensor, etc. Que aporta respecto aos procedementos tradicionais? Pois moita máis rapidez que os procedementos de restitución de cartográficos que existían antes,
hoxe uns custes moito menores, sobre todo tendo en conta que dentro dese Plan Nacional de Fotografía do Ministerio, cando renovan esas ortofotos que tan visuales son, que tanto, como decía o anterior rector Xenén Barro, tanto teñen feito pola alfabetización digital da sociedade, eu diría pola alfabetización xeorreferenciada da sociedade, pois permiten reducir os custes dunha maneira notable. E, por último, incrementan moitísimo a precisión. Esas tres características fan desa tecnoloxía algo que cada vez ten maior utilidade de aplicación. Que permite? Pois permite clasificar a vegetación, vamos a ver despois uns exemplos, e discretizar que é vegetación, que son edificacións, que é terreo, digamos que permite identificar coberturas diferentes. E no noso ámbito máis de traballo, unha das liñas do laboratorio, traballar na xeración de modelos digitais do terreo, de modelos digitais de superficies, de modelos digitais de copas. De copas por algo que vamos a ver agora como sustracción dos outros dous modelos para intentar conocer existencias ou inventarios forestais. Bueno, se mencionaba tamén esta mañá algún das súas posibles aplicacións e utilización, sin dúbida para a xestión de infraestructuras, para a xestión de paisaxe, para o planeamento urbanístico, a disciplina urbanística, a xeración de cartografía, para o control da maleza do matorral nas líneas eléctricas que, como sabedes, deben de manter unha distancia de seguridade ás catenarias, para, por suposto, inundacións, sin dúbida para catastro, eterna asignatura pendiente, para o control xeodóxico xa non hai que ir a redes de triangulación, etc. Nos, concretamente, dentro do grupo de investigación, hai xente traballando no inventario forestal, na modelización do risco de incendio forestal, que, como sabéis, é outra das características diferenciais da nosa comunidade autónoma, e na xeración de modelos digitais urbanos. Sin entrar en moitos pormenores, porque, bueno, isto probablemente o podría explicar moito mellor algunha das persoas que está traballando nas liñas de LIDAR, o meu compañero profesor David Miranda ou algunha outra persoa. Esta tesis de Luis Gonsalves o que fixo foi crear un filtro morfolóxico adaptativo que o que fai é, a partir de toda esa nube de puntos que conteñen os primeiros e os últimos pulsos antes de clasificar, chega a discriminar cal é a vegetación alta, cal é a vegetación baixa e cal é o terreo. Que mellor que explicalo eu, penso que se ve nesas imaxes. Que é terreo, que é vegetación baixa, que é matorral, que é carga de combustible e que son as copas das árbores. Evidentemente, todo isto ten detrás a creación dos modelos de árbol individual, a creación dos modelos de masa, por especies, por estación, etc. A modelización do risco de incendio forestal, a partir das variables do terreo, basicamente pendente a orientación, que se obteñen do modelo digital desos puntos X e Z que representan a realidade fisiográfica, das variables de combustible, basicamente da continuidade horizontal e da carga de combustible, da cantidade de biomasa, e de variables humanas como a proximidade da estrada ou a proximidade de edificios e infraestructuras que son tamén, digamos, entradas do modelo a partir dos datos LIDAR. Ese é un índice de risco proposto que ten en conta todas as variables que acabo de mencionar e a representación espacial de onde o índice de risco é maior, menor ou máis baixo. Co que eso ten de representación xeorreferenciada e axuda para a prevención, xestión de incendios, etc. Outro tanto respecto aos modelos digitais urbanos e as distintas, a xente do grupo está traballando en distintas resolucións a partir de máis menos pulsos por metro cuadrado, 8 pulsos por metro cuadrado, 1 pulso por metro cuadrado, ver que ganancias e perdas hai de calidade, porque evidentemente os costes tamén son diferentes, Ainda que isto, na miña opinión, a tecnoloxía corre tanto que as conclusións que un obtén, en canto aparece outro aparato, hai que ir sempre atrás da tecnoloxía, casi, me dá a miña impresión.
En calquera caso, sirve se trasladamos isto da modelística dos datos á xestión diaria para que un concello, por exemplo, poida inventariar dunha forma relativamente doada as construccións sin licencia, as incluídas en ordenación, non ordenación, os impostos de actividades, os impostos de titularidade, etc. Non? O sea, isto podría ser, e de feito algúns concellos utilizan para incrementar os seus ingresos e ao mesmo tempo legalizar certas situacións de non legalidade na actualidade. Quero dicir, inscripcións non registradas nos catastros, etc. Vale. Eso, polo que se refire á terra e os modelos que intentan representar, modelizar esa realidade, non? Unha segunda realidade que eu discutía moito con Inés e Inés discutía moito comigo, dice, isto realmente non é un modelo. Pois probablemente non é un modelo, pero para min é unha representación de cal é a situación das terras en Galicia, non? Das estruturas agrarias, etc. E iso penso que é fácil de conocer a través desa ferramenta que se chama SITEGAL, Sistema de Información de Terras de Galicia, que dá soporte ao Banco de Terras, que é un intermediario entre propietario e usuario, sin cambiar a propiedade, intenta fomentar o cambio de utilización, combatir o abandono, redimensionar explotacións, etc. Todos esos complexos procesos que tamén, máis aló da climatoloxía, das ondas e tal e cual, se producen nas terras. Vale? Ao mesmo tempo que o Banco de Terras dá soporte, ou vai a dar soporte tamén, a outra actuación convencional que son as concentracións parcelarias. E teño que acelerar, o sistema de información, pois eso, está conectado a outra serie de fontes de información como Catastro, SIGPAC, etc., e permite, pois conocer esa realidade, conocer a evolución, os cambios. Por que é útil? Pois basicamente porque, como diría Coase, reduce os costes de transacción e os costes de información. Os costes de información á hora de facilitar as transmisións de usos propietarios. Un modelo que se fixo para, e por aquí hai alguén que participou en eso, para modelizar a oferta e a demanda de terras, para favorecer a mobilidade, os cambios de usuario, pois é o que se representa aí, onde non nos vamos a parar moito. E por último, intentamos reflexar a situación das terras, nos queda a dos territorios, non? E cando estábamos presentando isto, preparando esta presentación, Inés desde aquí, eu desde Estados Unidos, apareceu un acordo do Consello de Goberno da Xunta do 10 de 2013 e dice, temos que crear unha plataforma urbanística digital en Galicia para eso. Eso está copiado da presentación da Xunta. Vale? E, curiosamente, estamos traballando nunha plataforma SysWeb que pretende todas esas cuestións, non? E que está feito con software libre para facilitar a formulación, a tramitación, a participación e a xestión de algo tan complexo como son os planes xerais de ordenación municipal, que a todo mundo conocerá e algún sufrirá, algún disfrutará, pero que intenta, digamos, establecer as reglas de uso e utilización do territorio, non? E condicionar, en certa medida, os dereitos de propiedade. Esa ferramenta ten un visor cartográfico, ten un foro cartográfico e ten unha serie de, eu lle puxen aí apps, de pequenas aplicacións, pequenas ou grandes, aplicacións que son, por exemplo, OpenRules, Simula, unha ferramenta de delimitación de núcleos, e todo isto feito a partir de, dunha serie de modelos, ese o visor cartográfico, o foro cartográfico onde un pode participar nas propostas de ordenación, na presentación de alegacións ou planeamento, presentación de alegacións non en papel, senón vía telemática, con certas ferramentas para axuda nos equipos de planeamento sempre numerosos e de difícil coordinación. Parándome un momentiño só, porque a tese de Inés en OpenRules é un sistema de axuda a decisión espacial que integra non só cousas que antes non existían, que é determinar a aptitude da terra, en que medida satisface os requerimentos para cada uso de actividade, cada porción de cada metro cuadrado de terra, optimizar as superficies para cada uso, canta superficie a urbano, a urbanizable, a agrícola, a forestal, a enerxético, etc. E cal é a mellor asignación espacial
de usos, con cada un desos métodos que aí aparecen, non? Todo eso dunha maneira interactiva, o sea, non é unha caixa negra onde nos dá solución, senón é unha ferramenta de axuda á decisión. Subrayo isto, non? Este é un pequeno homenaxe ao profesor Fierros, porque este que tedes aquí á izquierda é un dos seus mapas do ano 84, nada se ten feito que mellore eso. Estamos no ano 2013 e aínda en Catastro, aínda no xurado de expropiacións, se siguen utilizando os mapas do profesor Fierros publicados a escala 400.000 e que Inés traballou na súa tese cos orixinais que nos deu 50.000 para identificar cal é a aptitude das terras, non? Bueno, ao mesmo tempo se está traballando con algoritmos de optimización e automatización para a zonificación, porque deixamos de traballar con raster, empezamos a traballar coas parcelas, non con cuadrículas, senón coa forma das nosas parcelas, a partir de un algoritmo xenético paralelizado, de simulated annealing, outro algoritmo xenético para a delimitación dos núcleos rurais. Temos 30.000 núcleos rurais, como se delimitan? Por que esta parcela entra así e esta non? Hai criterios obxectivos que se poderían modelizar, computerizar e axudar a dibuixar, non? E isto ten unha componente obxectiva que se pode facer cos sistemas de información xeográfica. Vale? E en eso estamos traballando co grupo de arquitectura de computadores da Coruña e de físicas de Santiago. Bueno, ese é un resultado, esta delimitación do polígono atendendo as sucesivas modificacións da Lei de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural que todos conoceredes, que ahora ven outra modificación, a quinta en 20 anos, en menos de 20 anos. Outra ferramenta é Simula, que pretende, bueno, intentamos traducir os pequenos núcleos rurais o crecemento ou contracción da expansión urbana ou non urbana, non? A través de autómatas celulares, ese é o modelo que propuxo Andrés na súa tese, e os resultados no Concello de Ribadeo. Bueno, a xeito de conclusión, moi rápida, líder basicamente de información bruta de precisión e calidade, Terras produce información derivada a partir da información inicial e permite a administración de terras unha ferramenta, unha disciplina eternamente pendente en Galicia, tendo as características de terras que temos. Non se ten feito a administración de terras, tal e como define a Organización Económica para a Europa de Nacións Unidas. E SIXOT que produce? Pois información e coñecemento a partir dunha serie de modelos que aparecen aí e millora, dende logo, a coordinación, equipos, administración e poboación. A medida que ascendemos de líder a SIXOT, aumenta a calidade e o impacto da información, o coñecemento e o número de axentes. Temos que ir ao segundo bloque de conclusións. Os modelos xeran información e coñecemento, pero case sempre están asociados a disciplinas que son difíciles de entender por outras disciplinas. Exemplo dos modelos econométricos ou dos climatolóxicos. Son difíciles de entender para os que non están en esas disciplinas, non? Pois cada modelo está embebido nunha linguaxe, pero na nosa opinión as tecnoloxías da información xeográfica parece que transmiten, que colocan todo nun sistema de referencia, e o fan, porque todo se o referencian e permite integrar información sobre esa base de diferentes disciplinas, non? Penso, ademais, que as tecnoloxías de información permiten xerar novos coñecementos por a súa capacidade de integración. E, por último, a administración. Eu diría que tamén, ás veces, a propia academia é sectorial, cando non corporativa, ten grandes dificultades para partillar, empezando pola propia universidade. E a realidade é que o territorio, e Galicia, e esa ollada xeográfica que se reclamaba no título que se nos propuxo para esta pequena presentación, é que non entende desas fronteiras. Eso de rural, urbano, agrícola, todo eso son inventos que nos creamos para delimitar, pero todo é moito máis complexo e moito máis cambiante, non? Eu penso que vai sendo tempo de sustituir o papel, e os que traballan estas cousas saben ben a que me refiro, que vai que entregar 7, 8, 9 copias de papeles así, cando poderemos entregar en digital, non? Poderíamos ir sustituindo esos orzamentos de papel por participación, non? Esas son algunhas referencias da web. Apuntaba aí ao final ese visor LIDAR que, con esos datos que disponibiliza o PNOA, temos unha rede cos grupos de arquitectura de Coruña, Camiños da Universidade da Coruña tamén, Arquitectura de Computadores de Santiago, o SIT como plataforma e nós mesmos, que estamos creando ferramentas para utilizar esos
datos brutos de líder, non? Algúnas referencias, e, por último, a miña cita favorita de Montaigne, que naide está libre de decir parvadas, o que non é perdonable é dicilas con énfase, e eu espero que se dixen moitas me deseipades disculpar pola segunda, porque iso é cuestión do meu carácter. É a miña cita favorita, lles contei fai anos a un profesor mexicano e sempre a traigo a colación. Vale. Un placer porque conseguiu despertarnos moito máis que tan solo un pequeno apartado. Así que moitas grazas polas achegas e moitas grazas sobre todo por compartir. A palabra está partillar, non? Que parece que nos dá a sensación de cambiar o concepto de Leira, non? Tanto repartir as entradas, e parece que non tocamos a nada. Eu creo que o coñecemento sí que o podemos partillar, porque non é quedarnos con un cachiño, con unha leiriña, senón que podemos ir quedarnos con todo. O difícil é sabelo asumir ou asimilar un pouco, pero desde logo creo que cos esforzos de todas as persoas que nos acompañaron, vemos que tamén é factible. Decía Rafa que se había suficientes matemáticas ou non, pois eu creo que hai moitas, e ademais son as matemáticas que hai moita xente de fora de Galicia, pero a mí me gustaría transmitirles que o sentimento de terra aquí en Galicia, que por eso quixemos no concurso xogar coa terra con mayúsculas e a terra con minúsculas, e a terra en Galicia sempre con mayúsculas, para que sexa unha leguiña, porque o que temos mamado dentro da casa, e sobre todo creo que a relación coa terra é moi matriarcal en Galicia, non? Entonces, bueno, esta terra nestas jornadas que está moi presente e creo que as matemáticas están moi presentes. Os algoritmos genéticos son pois, o máis top, o máis actual do que se pode compartir. E eu me alegro que mencionas a Domingo Fontán, porque case foi imperdoable que non o mencionas ao principio, porque é un matemático e xeógrafo, e precisamente cando Jerónimo falaba do estuario do Kraus, esos estudos de inundacións os podemos facer con xente de xeografía. Eu tiña un empeño especial que, ademais da xente do campus de Lugo, estivese xente de xeografía de Santiago, porque era que están presentes algunhas persoas. Así que moitas grazas por cubrir as eiras da organización e alguna cuestión, valoración, si por favor. O homenaxear. Bueno, no, en primeiro lugar agradecerlle a cita, pero máis que nada quero utilizar como base para unha reflexión. Unha que na introducción dese traballo decíamos que o facíamos coa pretensión de que durara o planeta para 10 ou 15 anos. 30 anos despois, o que nos está a falar xa non é da vontade do traballo, senón do que non se fixe despois do noso traballo. O que quero é reflexionar sobre o cambio que houve nas directrices da investigación de terras ou de solos, de que fai que realmente estes traballos, prácticamente despois da nosa xeración, dos fungos os que realmente papeamos a terra, non houve ninguén que volver a vez a facer isto. Por tanto, a primeira reflexión é de cambio de política e de que aquí non se fixe nada, ou casi nada despois disso. E a outra, a segunda, é que a nosa xeración foi probablemente a primeira, foron os nosos mestres pioneiros, que empezamos a utilizar o que lle chamábamos daquela os sensores remotos. Eu creo que agora ninguén fala de sensores remotos, porque é obvio, todos son sensores remotos, todo é satélite, pero eu creo que unha data, se non tan importante como a de Fontán, como fixo a triangulación con un pulo e recorrer por toda Galicia, foi o momento en que chegou aquí a Galicia nos anos 50 o voo dos americanos, o voo do ano 45. O voo do ano 45 permitiu a nosos xefes, e eu tamén traballei con ele, naquele momento xa había outros, permitiu-nos utilizar o que lle chamamos daquela sensor remoto, non só o traballo a pé e a terra, sino xa utilizar fotografía aérea, a interpretación de fotografía aérea, toda esa problemática. Creo que é unha data importante para a nosa historia en relación á interpretación do territorio. Os anos 50, 50 e tantos, foi cando chegou a punto do 45, que foi a primeira, creo, que houve de Galicia. Son as dúas fundamentos, son reflexións sobre isto que me gustaría entender. Eu, se me permite, Elena, abundar no que decía o profesor Fierros, lle devolvo a pregunta. E lle digo, por que a grafoloxía, os edafólogos, non teñen traballado máis en eso? E cando nos enfrontamos
a un plan de ordenación urbanística non conocemos a aptitude da terra para a produción primaria. Nestos tempos que todo o mundo escoita falar do land grabbing e das compras de terra polos chinos, as empresas hindúes, o goberno da Arabia Saudí, de grandes extensións de miles de hectáreas en África, intentos en Sudamérica, etc., onde a terra para a produción de alimentos é un recurso estratégico, como en Galicia non conocemos o recurso básico que nos debe de dar de comer. Por que, dende o ano 84, non temos hoxe planos a escala, cartografía a escala 1, 5.000 e 10.000 de calidade de solos? Eu non podo contestar a eso, pero hai moitos e de moita calidade, edafólogos, xente estudiando solos nas universidades, etc., etc. E iso, eu teño as miñas hipótesis, non? Pero probablemente o profesor Fierros me poida contestar mellor que... Eu, como bon galego, lle contesto con unha pregunta. E respecto á segunda cuestión do bo americano, e aproveitando que está aquí xente do SIDGA ou do Instituto, hai que actualizarse, Rafa. Se dispón, afortunadamente, un bello anhelo, un moi bello anhelo e moi querido e demandado do bo americano ortorrectificado. Ese bo americano, a efectos de clasificación, de planeamento, nos dá a máxima extensión da superficie agraria nos anos 40, 50, etc. Eso debería de ser, por lei, na miña modesta opinión, unha información de obrigada consideración na formulación do planeamento. Por exemplo, por que temos que considerar a rede natura e o 12% e protexer os espacios naturais e non temos que identificar, valorar, clasificar e xestionar o solo que nos dá de comer? Cando, repito, chinos, hindúes, árabes saudíes, etc., están comprando millóns de hectáreas. E nós pensamos que aquí en Galicia medra todo. E non é verdad. Como o profesor Fierro sabe, os solos de calidade A son mínimos. E están precisamente por ese determinismo xeográfico nos asentamentos, nesos 30.000 asentamentos de poboación que teñen a súa coroa e están emplazados nos mellores solos, todo ese solo que se está ocupando polo sprawl, por esa urbanización difusa. O sea que temos pouco, e o pouco que temos ainda estamos perdendo. Contestando a primeira parte, eu teño unha explicación. Que nos anos 80, a edafoloxía, o estudio dos solos, tiveron como dúas posibilidades. Bueno, tiveron en primeiro lugar, entrou a problemática ambiental. Entón, digamos, os estudios de solos que tiñan máis facilidade de colocarse en revistas internacionais eran os estudos de ambiente, de medio ambiente, que non tiñan nada que ver ca cartografía de terras. Por tanto, hubo unha reorientación de todos os traballos cara a, vamos a chamarle, o medio ambiente e os solos. E a segunda, que a rentabilidade de publicacións da cartografía é mínima. É mínima. Podes publicar un libro, con un pouco de sorte, se hai que publicar un mapa, pero despois en revistas especializadas, creo que ese traballo noso, pues, tivemos un traballo nunha revista especializada, me parece, pero o resto é o libro, non? Por tanto, esas dúas razóns parecen un pouco prosaicas, sobre todo a segunda, creo que están na base do cambio de orientación radical que houve nos estudos e traballos de antropología. Non só en Italia, sino en España, e que debería decir tamén en Europa. Esa era a miña sospeita, que non se premiaba académicamente ese tipo de publicacións e de investigación. O triste é que os americanos o teñen feito fai 30, 40, 50, 60 anos, e hoxe vas a moitos estados americanos e tes cartografía de solos a un 5.000, sendo unidades moito máis homoxéneas que as nosas. Nunha hectárea temos 2, 3 clases de solo diferente. Eles teñen en 10 hectáreas unha sola clase. E aínda así teñen cartografía un 5.000, un 10.000. Nós temos a escala un 50.000. Eu, en algún proxecto, intentei con algún profesor ou profesora de edafoloxía, oye, neste proxecto non podríamos xerar cartografía a escala un 5.000. Non, é imposible, non se pode. Non sei por qué. Eu penso que é unha eiva fundamental para o coñecemento da terra. Empezamos polo solo. Empecemos polo solo. Pero me acaban de contar dentro do público que hai, non sei se unha reproducción ou aquí no Consello hai algún mapa de... Sí, hai un original aquí no fondo. Hai un original aquí no fondo. Habría que facer unha visita guiada. Sobre todo os que vienen de Ecuador, que volverán moitas veces. Era propiedade de García Sabel. Xa que temos Cuando unha el casa... de García Sabel tengo aquí, porque aquí teño a reproducción do ano 63, que é de alguna maneira unha copia sobre as planchas originais que se conservaban. Pero o original é o que está aquí no Consello. Gracias. Iremos a ver, desde luego, que pasamos por descanso de días nos dedicamos a esto se nos caen os ollos. Volvemos con el para casa, pero se un ya. Así que gracias por lo apunte, puede ser, aparte de la foto do Barbero, a foto de aquí no mapa,
grazas a que alguén o donou e o regalou por ser outra aportación. Mil grazas a Rafa e a Inés. Inés estaba aí aportando e a verdade que novas teses contribúan a novo coñecemento e que ademais a xente renuncie ao certo pragmatismo do recoñecemento científico polo coñecemento doméstico. Tamén é moi loable, porque isto mellor, cando nos demos conta de que hai esta valía, pois apostamos por eso tamén. Así que moitas grazas a vos e seguimos lá por medio.